histórico e etnográfico. Pero o sueño rematou en 1936, en que humillado públicamente polos falanxistas e destruído o museo. Coidemos os nosos montes, como de terreno, que reciclan o papel e non gastan tantos cartóns. Seguimos coa actuación do alumnado de segundo, que escolleu as súas poesías favoritas do libro Ventos, de Antonio García Teijeiro. E que recitarán para disfrute de todas e todos. Thank you.